Hola, vou explicar aquí como crear un punto en Google Maps sabendo as coordenadas do mesmo. Entonces entramos en Google Maps e aquí na parte de arriba donde pon buscar aquí procedemos directamente a teclear as coordenadas. Neste caso voulle poñer 42 punto, é moi importante que o separador decimal sexa o punto, non a coma. Entón seguimos metendo os decimales. Vale, a separación entre a latitude e a longitude facémola cunha coma, vale? Entón, a longitude sempre vai cun signo menos, que é un guión. Guión menos 7, neste caso, punto 0925. Pode ter 4 decimales, ou 6, ou 8, os que queiramos. Damos ya ao botón de abaixo da lupa, según tecleamos, damos aí, e automáticamente aparece o waypoint con esas coordenadas en Google Maps. Entonces aí xa podemos darlle a como llegar, navegar hacia él, poñerlle unha etiqueta, o que queiramos, guardar, etcétera. Vale? Así de